Melisanto, Sociedade Cooperativa Galega. O noso monte, tesouro natural. O noso monte agocha grandes tesouros naturais e, aínda que é parte vital da nosa paisaxe, o sector forestal é un gran descoñecido na nosa comunidade. O monte é escenario de múltiples aproveitamentos compatibles coa conservación da natureza, fonte de riqueza tanto polo potencial productivo como polas propias condicións do seu medio natural que permiten desenrolar unha selvicultura intensiva baseada nunha alta produción de madeira de calidade. Polo tanto, a súa capacidade de xerar riqueza e emprego é elevada. A estructura e tipoloxía agraria en Galicia mudou nos últimos 50 anos pola entrada nun mercado económico competitivo, modificación que non afectou de igual modo na propiedade forestal. Os gandeiros e agricultores transfórmanse en propietarios forestais cuns obxectivos productivos claros, pero no seo dunha elevada fragmentación territorial herdada de anteriores procesos de partición de terras só conducen ao abandono, co conseguinte risco tanto para os nosos montes como para os núcleos de poboación. Por iso, a nosa perspectiva do monte ten que mudar. Compren novas iniciativas. Precisamos unidades de terreo de maior tamaño que fagan rendables os aproveitamentos forestais, explotar a biomasa residual, plans de ordenación de usos, infraestructuras de prevención e proxectos de conservación dos recursos naturais. Neste senso, a cooperativa Melisanto pon en marcha accións de divulgación dentro do programa de valorización integral do monte, dando a coñecer as vantaxes da xestión forestal e das producións complementarias dentro dun marco sostible, cuns obxectivos claros de xestión e posta en valor do monte, buscando alternativas e potenciando. A silvicultura intensiva encamiñada á produción de madeira de calidade, basándose na xestión de masas forestais mediante tratamentos selvícolas axeitados que fagan rendibles os aproveitamentos madeireiros, acadando os obxectivos de máximo beneficio por unidade de superficie. Os aproveitamentos compatibles co uso forestal dos montes, o silvopastoreo, a produción apícola, a produción micolóxica, o aproveitamento da biomasa residual con fins enerxéticos. Polo tanto, o marco forestal precisa un cambio. Cambio no que a cooperativa Melisanto aposta polo asociacionismo forestal e a xestión conxunta dos recursos forestais, o cal constitúe o modelo de xestión máis eficaz para acadar o desenvolvemento sostible dos recursos naturais, única garantía de conservación da biodiversidade e da paisaxe para as vindeiras xeracións.